Este 25 de novembro, Pontevedra chama as cousas polo seu nome e o lema da súa campaña polo Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. As cousas polo seu nome. A violencia que padecen as mulleres é violencia machista. Non é doméstica, non é intrafamiliar, é violencia machista. Cando nos chaman feminazis, non nos están insultando por sermos feministas, senón que están demostrando o seu machismo. Cando se di que morre unha muller, as mulleres non morremos por xeración espontánea, no, cando nos matan, nos asasinan por ser mulleres. Gulías puxo o foco tamén na decisión de recuperar o contido político para esta campaña, contido que considera se perderá nos últimos anos. Porque como institucións temos un papel fundamental neste eido. Non podemos permitirnos eufemismos, non podemos permitir disimular e chamarlle as cousas por outro nome, endulzando a situación que padecen as mulleres neste estado e no mundo. A programación municipal comezará antes do 25N. O 16 celebrarase unha reunión do Consello da Muller Nova e inaugurarase no Teatro Principal a exposición sobre o programa Xuntas. O luns día 20 lerase no pleno o manifesto e despregarase unha lona no balcón do consistorio. Xa está encargado a elaboración e a lectura do manifesto a ASOCIN, a Asociación Profesional dos Centros de Información ás Mulleres de Galiza. A nosa idea é chamar a atención sobre a necesidade de profesionais formadas, de recursos necesarios para combater a violencia machista. Xa na xornada do 25N a 1 do mediodía, a Igrexa de Santa Clara acollerá unha charla entre a xornalista Susana Pedreira e a artista Zahara sobre o seu disco Puta, no que conta a súa historia de abusos. O seu a testemuña, dende o Concello nos parecía que era unha testemuña moi interesante para achegarnos, non, a realidades de moitas mulleres que deciden facer público a súa historia, o seu discurso, a súa reivindicación e que son atacadas polo mero feito de facela pública. Pola tarde ás 5 celebrarase un concerto da artista libanesa Nadine Kuri e o domingo 26 será a Andaina do Camiño Violeta, organizada por Asampo. Ademais, o goberno local sumarase a todas as actividades que organicen os colectivos feministas na cidade.